A moda de decorar casas, xardíns ou negocios polo Nadal cada vez gusta máis. Neste establecemento de Dena, no concello de Meaño, levan a maxia do Nadal a outro nivel. Aproveitando estas festas, no interior do local crearon varias estacións do Nadal onde clientes e curiosos se achegan para non perder detalle. Este é o terceiro ano que fan e din estar encantados. De unha forma tan vistosa é o terceiro ano. Empezamos xa hai 2 anos dándolle importancia ao que pois, estas fechas navideñas nun negocio como a noso, mellor non é o máis tradicional, pero si decidimos pois darlle unha evolución, un impulso para poder realmente modernizarse e adaptarse un poquinho aos tempos. Todo isto pensando en especial na rapazada que adoita vir por aquí acompañando os familiares. Lle genera un sitio agradable que non só é xogueterías, que non só é tal, sino que vir un sitio destes, pois, é un poquinho que nos tratamos de facer, adaptarlle a facer que para os nenos sea interesante e porque teñan algo que lles chama a atención e aos pais que signifique que os acompañen tamén. Para eles tamén puxeron aquí este buzón que lles permite participar en sorteos de distintas ferramentas de bricolaxe de xoguete. A parte de un regalo facemos que participen nun sorteo, un sorteo no que eles depositan tanto para Papá Noel como para os Reyes Magos, en cada secuencia de tempo, depositan neste buzón o seu regalo, donde ademais eligen o que lle iban a pedir, fai como se fora de carta aos Reyes Magos, e despois participan no sorteo pois de xoguetes totalmente didácticos, interactivos. Ademais, a decoración inclúe, entre outros elementos, dous a destacar, estes teleféricos e tamén unha aldea de Nadal única. O noso carpinteiro, ser máis forte do Grove, son dúas máquinas de traballar, pois tiñan unha mesa de Nadal, teñen o que é un pueblo de Nadal precioso que nos cederon para que podéramos expoñer aquí, entonces quedaba pois un espacio moi bonito. E a vista de toda a expectación que está a espertar toda esta decoración, avanzan que a idea é seguir engadindo novos elementos ano tras ano.